aparece un narco submarino en Vila Xoán. A embarcación está directamente relacionada coa aparición das dúas planadoras en Ribeira. A Garda Civil está a investigar a aparición dun narco submarino que se avistou esta maña unha millado porto de Vila Xoán en Vila García de Arousa. Un feito que estaría directamente relacionado coa aparición das dúas planadoras localizadas a finais de febreiro na praia de Espiñeirido e pela zona do Vilar, usadas habitualmente no tráfico de drogas. Foi un mariñeiro que deu a voz de alarma ao vistar esta embarcación de 15 metros de eslora que sobresalía no mar no interior da ría da Arousa. Asentes da Garda Civil, Vixilancia de Oaneira e Policía Local desplegándose por terra en busca de calquera indicio que asude na investigación na que traballan as unidades especialistas na loita contra o narcotráfico. A este operativo sumaron os buzos dos grupos de especialistas en actividades subacuáticas na Garda Civil.